Este experimento consiste na comparación de reaccións a diferentes estímulos de sentimentos en diferentes grupos de persoas, nos cales fixemos separacións por idade, capacidades e discapacidades mentais e homes e mulleres, xa que, aínda que sabemos que todos temos os mesmos dereitos e obrigacións, pensábamos que podería haber algunhas diferenzas. Para realizalo, fixemos o test a un grupo de primeiro de ESO, un de segundo bacharelato, adultos e persoas con discapacidade intelectual, adaptando para o último grupo. Entón, puxemos diferentes situacións que poden sucederlle a unha persoa ao longo da súa vida, tales como ter que falar en público diante de moita xente ou quedar encerrado nun espacio moi reducido. Despois, puxemos emocións básicas para ver como as xestionan. E, por último, unha parte práctica audiovisual con pedido de diferentes imaxes. A nosa hipótese inicial era que canto maior fora a persoa, mellor sabería controlar as súas emocións, debido á súa madurez emocional. Despois, indistintamente da súa categoría, pensamos que as mulleres saberían controlar mellor emocións como a ira ou a frustración, e por último pensamos que as persoas con discapacidade ian ter moito menos control nas súas emocións e ian ter reaccións máis negativas debido aos sensibles que solen ser. Ao final, houve moita semellanza entre os rapaces de segundo bacharelato e os adultos e entre os outros dos grupos. As mulleres xeralmente xestionan moito mellor as emocións que os homes, aínda que tiñan peores reaccións na parte audiovisual. Por último, as persoas con discapacidade intelectual tiñan reaccións moi semellantes independentemente do seu sexo e eran moito máis sensibles.